Un centro rural agrupado, ou CRA, é un centro de ensino localizado no rural que imparte educación primaria e infantil e que está composto a súa vez por varios pequenos centros dispersos, pero que todos eles funcionan como unha única unidade administrativa. Para axudalas a funcionar mellor, vende a asinarse un acordo entre a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, Amtega e o CESGA para realizar o proxecto de innovación educativa Rede de Escolas na Nube, que ten como finalidade a análise e optimización de metodoloxías e ferramentas baseadas en servizos cloud, na nube, e software libre, para desenvolver unha solución de alta calidade que permita mellorar a comunicación entre familias e centros, o traballo colaborativo e as prácticas educativas do profesorado e o alumnado das escolas rurais. Como somos escolas separadas, pois era buscar a maneira de que poder estar de algunha maneira xuntos. Entonces, o que fixemos foi como alquilar un espacio en internet, no ceo. E temos unha nube que é nosa propia, que é un espazo da nosa escola, das 7 escolas. Co proxecto Rede de Escolas na Nube, a Xunta de Galicia desenvolve unha contorna de traballo, un escritorio virtual na nube, a que os diferentes usuarios, o alumnado, o profesorado e as familias, acceden mediante un navegador web dende calquera ubicación, que se adapta ao xeito de traballo de cada centro e que permite un gran nivel de autonomía en cada CRA. O proxecto foi galardoado recentemente nos premios Computer World 2012 Iberoamérica na categoría Cooperación ao Desenvolvemento e Inclusión Digital.